miro para arriba, non me lo toca nadie. Un día de actuación en lugar co 2 estrellas. O primeiro para a xornada que nos espera é poñer o noso uniforme. Ademais, así teño unha boa excusa para ensinarvos que xa se me notan os 15 minutos que levo indo ao gimnasio. A pesar de que xa case eran as 2 do mediodía, eu ainda non tiña fame, así que optei por tomar un bon café. E quen di un bon café di café soluble con galletas. O importante é deixar o ordenador preparado para que grave a actuación de hoxe. Se non despois a ver como subimos as redes. E con maleta xa lista, podemos ir ao coche. E mentres arranco para o plató, doulle paso a Ana. Ola xentiña, hoxe enfundámonos o uniforme de 2 estrellas, collemos de maletiña, hoxe non é moi grande, é o meu primeiro purgatorio, estou sin ascensor e teño que baixar 4 pisos polas escaleiras. Se alguén quere, ximnasio gratis que me axuda a subir a compra todas as semanas. Veña, 3 pisos abaixo e outro máis. Hoxe teño asistente que me abre as portas, só por eso. A verdade é que incluso con todo o sofoco non sei como fai, pero sempre sai genial en cámara. Estás grabando? Para que me poso flash? Que me modo pantoja? Problema de matemáticas. Si David Fanego sale da Coruña ás 14:50 e Ana Fanego sale de Vilalba ás 14:55, a que horas atopan no plató 1000? Non se sabe. Bueno, toca esperar un pouco porque parece ser que Ana vai chegar un pouco tarde. Estou por ir pasando porque me estou mexando. E sen resolver o problema vou pasando o plató porque teño moitas ganas de ensayar. A ver, Tardona, que? Bueno. Hombre, cantando un montón. Fomos ao noso camerino, flipamos bastante porque nos tocou nunha sección bastante VIP e de feito tiñamos ao noso lado a Juanjo da T. Mi irmá estaba que non mexaba porque é super fan. Eu non sei quen é, eu o último T non o vi. Señora. E despois de acomodarnos no camerino, pois por fin chegamos ao escenario do lugar. Había xente ensaiando aínda, tiñamos que esperar un pouquiño, así que quedámonos a cotillear. Antes de nos ensayaron os recanteiros Natalia Rivera e José Carballido, o grupo Tatú e Juanjo Bona. Eu, mentres tanto, aproveitei para demostrar por que nunca me colleron no corpo de baile do lugar. Cando Juanjo remata, moi efusivamente cédenos o escenario. E chega o noso turno, non sen antes falar un ratiño coa dirección do programa, que sempre nos fai sentir como en casa. Vale, pois preparados, soltamos. Soltamos entonces. O ensaio é moi importante porque non só nos serve para acomodarnos no escenario, senón porque tamén serve para que o programa coloque todo a nivel de iluminación, coreografía e realización. E como eu non comera, pois apetecía ir á cafetería a picotear algo. E acabounos todos. Eu estou cos pequeños. Agora se non grabado, pero é moi importante, subiron as oficinas que estaban aquí, escaleiras arriba. Non é capaz de pasarse o seu momento de upper. A ver, como xa merendamos e xa comín os pequeños, pois estábamos pensando que xa vai sendo hora de ir mirando que vamos tener. O bo do lugar é que non só lo pagan, teñen cartos, entón tamén invitan a cenar. E temos que ir escribindo que é o que queremos. Estou dicindo, se de postre collo. Que postre, que dices? Albóndigas. Para beber salsa barbacoa. E cuidado que lle puxen mayonesa ás patatas, porque dixen se pido salsa agridulce igual pasarse. Bueno, igual. Mira, tanto eu xa fai media hora que acabei de escribir. E todo isto tú que colleche? Coca-Cola de lata. E puxe subrayado de lata porque quero ir de lata que... Porque eres moi lactosa. Sí, é sin lactosa. Estamos no parking do Plató 1000, un coche tirado. E a miña irmá, como é unha friki dos coches, necesita saber que coche é. A ver se vas ter un accidente antes de actuar. Os amortiguadores de atrás igual ainda valen. Pasillos e pasillos e... Mira, esta foi a primeira muller que me maquillou. E despois non sei se Ana ou Marisol, unha das dúas, tamén me maquillaron moitas veces. E aquela foi a que me maquillou a min. Mira que guapa. É divina. E mira que me deixou. Xa non me fai falta ir á playa. Que?
facedes? Nada, estamos esperando. Son as 10 e un minuto e, bueno, nada, que en breves, supónse, vanos traer a cena, non se sabe. Xa estamos peinados e maquillados. Bueno, eu non fui a peluquería porque soy unha diva, porque a mí o pelo non me lo toca nadie. Mami, a por... Bueno, pois, son as 10 e 4 minutos. Tres. Temos, bueno, igual está o meu Casio, que é un Casio, que chegou a cena, oye, que pensábamos que se iba a retrasar, pero non, moi ben. Ai, que grava. Temos aquí un grifo oscilante. O IRPF, sabes o que é? O imposto da renta das persoas físicas. Non, un invento para recaudar pasta para folgazás. Acabo de inventalo, non podes salirme mellor. Home, por xa un invento. E como non nos chegou ca nosa charla intelectualoide, pois puxámonos a facer un directo en Instagram para pasar o tempo. Despois cambiámonos e por fin nos chamaron para chegarnos ao backstage do plató, pois en breves xa íbamos a actuar. A ver, Ana, que te vexa a xente guapa que vas. E como o lugar non é pecata minuta, aproveitamos os minutos que quedaban para concentrarnos e quentar a voz. Rasca. A ver, va, ráscate conmigo. E así pasamos o tempo aquí. E por fin subimos ao escenario. 2014, 2015, 2019, 2020. Pero no 13 eu xa estaba no instituto. Unha vez rematamos de cantar, quedámonos a ver desde abaixo o final do programa. Neste caso, as valoracións aos recanteiros. Solamente hai para estes dous chavales que van cantar hoy. Pois, ben, así nos poñen nota total. Non nos poden botar. E o show acabou. Son as 3:15 da madrugada xa. Arranco agora para Coruña. Ana xa foi para Vilalba. E con isto finalizamos xa a xornada, sempre moi contentos de vir ao lugar.